copla tradicional. Unha noite no muiño, unha noite non é nada, unha semaniña inteira. Iso sí que é muiñada. Imosles propoñer que pasen con nós non unha semana, pero sí unha noite. Unha noite con música, cantos e moita muiñada. Veremos algo moi pouco común, os coros tradicionais galegos cantando todos xuntos, o Real Coro Toxos e Froles de Ferrol, Cantigas e Garimos de Santiago e a Coral de Ruada de Ourense. É algo moi grande, nunca visto, nunca. Van salir os homes e as mulleres máis xeitosas de toda Galicia. É o programa dos coros galegos, así que non me falledes, é que aproveite todo o que comades estas festas. E xunto con eles tamén estarán a Agrupación Musical do Rosal e unha das mellores formacións da música galega actual.
Treixadura. E delo pasar moi ben con nós. Quedaba Magolla sempre tocando a gaita e César facía así e entón hubo un momento dentro do público se escoita «Rompe o Rubio!» Adentrarémonos no mundo dos coros tradicionais para coñecer máis polo miúdo a estas históricas formacións musicais, pero non o faremos dende a parte académica. Non, nos farémolo dende a parte máis festiva. Ai, Sosiña, como ferve, miña rei. Ai, mas o fervo. Calquera non me ferve aquí. Pídete socorro, neniño, estou disposta, cariño, a darche caña. Love, exciting and new. Casi o 70% somos parellas. Sí. Sabe que tocaba? Eu toco agora na muller porque é a que teño lá. Afinen os seus oídos e aclaren as súas gorxas, porque esta viaxe musical non fixo máis que comezar. Vai polo aire, once pola carretera. A lúa vai polo aire, once pola carretera. Meu cariño polo teu e suspira na noite inteira. Meu cariño polo teu e suspira na noite inteira. Si vas a reír por lo comial, verás la madera no fondo do mar, no fondo do mar, no mar na rabera. Que non hai no mundo, que non hai no mundo, que viña como era. Hai en Ourense que as envidia o mundo enteiro. Tres cosas hai en Ourense que as envidia o mundo enteiro. Esas son verdadas mozas e bombiño do Ribeiro. Esas son verdadas mozas e bombiño do Ribeiro. Si vas a reír por lo comial, verás la madera no fondo do mar, no fondo do mar, no mar na rabera. Que non hai no mundo, que non hai no mundo, que viña como era. Porta, meniña, na tua porta. Na tua porta, meniña, na tua porta. Na tua porta, meniña, calquera carro dá volta. Na tua porta, meniña, calquera carro dá volta. Si vas a reír por lo comial, verás la madera no fondo do mar, no fondo do mar, no mar na rabera. Que non hai no mundo, que non hai no mundo, que viña como era.
Susa, mira como estábamos de guapas aí. Sí. Bueno, e mira, foi o último disco que editamos. Bueno. A ver, a mí mandaronme a Ourense para facer unha reportaxe con a Ruada e mira onde se atopo. Non, imos ao Tarif e as termas que ahora vamos a relaxarnos, que se están ben caliente. Pois a subir a tren todos, vamos! Me leva pola beira do Miño, me leva polo meu camiño. Tren vai andando pasiño a pasiño e vai me levando cara ao meu destino. Alguén pode ser que me espere na estación, na terra da felicidade. Pero que guapas estamos cos bañadores, Bueno, estábamos guapas co traxe de gala, estamos guapas con traxe de baño. E co traxe de baño? Tamén, pero bueno, ainda acampamos. Pero aquí nestas termiñas despois do concerto non digades que non se está... Home, claro. Ai, Sosiña, como ferve, miña rei. Ai, mas non fervo. Calquera non me fervo aquí. Pide socorro, niño, estou disposta, cariño, a darche caña. Como te me poñas a tiro, vas a saber, queridinho, aquí que manda. Aquí podes facer, bueno, primeiro relaxarte nas pozas, pero podes camiñar. Podes facer tai chi. Mira quen ven por aí, o jefe da coral, o director. Hombre, moi bonito. En vez de estar ensayando, estánse aí bañando. Non me extraña, como maravilloso día que fai. Si, encanta andar en bicicleta, correr, si. Ainda fai como 2 meses caín dela e rompín a muñeca. Pois tuve que dirixir camaos media escallolada. Bueno, rapaces, son meus horas de marchar, que aparte de director da Ruada, son profesor do conservatorio. E de un dos outros da Ruada que tamén fan deporte, polo tanto, a disfrutar. Adiós, que o pasedes ben. Comeza a loita contra o balón. O mellorciño da coral en fútbol está aquí. Sin despreciar aos demais, pero amigo, con estes toques e este estilo non nos hai millores. José Manuel vai a última moda, ele é un home que cuida moito a estética, plan Guardiola, sí, exactamente. Pero igual me imitou e min. Fun casi o pioneiro do fútbol sala tamén, en Ourense, sí. A pelota está desesperada, Alicia, está inquieta, se pone loca. Bueno, o fútbol dásenos ben, pero o que mellor se nos dá é darlle ao coro. Así que... ¡Tira coral de Ruada! Arde yo eixe, centella! Levo na mane, nena, levo na mane, hoxe a portadeira me bota no cane. Como hija de un buen emigrante orensano, siempre me dediqué a la música. Mi padre es músico y cuando le dije que entrara en la coral de la Ruada se quedó con la boca abierta. Cheguei aquí xa moi tarde, pero antes estuve noutros coros, pero o meu texo era chegar á coral da Ruada. E din chegada á coral da Ruada e agora xa podo morrer tranquilo porque xa estou no máximo que podía dar. Deixámosvos como un coro amigo de Santiago de Compostela, Cantigas e Agarimos, un bico moi grande para eles.
paran, acaban de tocar e agora fan unha foliada. Eu apúntome que aquí hai moita festa. Vamos, Paula, esperamos por ti. Imos. José Santiago retumba. Hai foliada en Costijas de Ajarimo. Tengo 3 fillas. A maior é esa de aí, que xa canta conmigo, a pequena esta. Esperemos que siga os pasos de todas. Mira, xa estou ensinando ahora a bailar a muiñeira. O local está totalmente cheo de fotos. Hai fotos por todos lados, porque entre tantas festas, tantas actuacións, tantos anos de historia, como o muro do Facebook. Ese que está aí co pantalón roto, que vai sair reventadísimo, é de bailar, o sea, tal. E é o que máis amonta de todo Cantigas. Home, dormín 2 horas, hoxe. Como a traballar hondo, como a bailar pola mañá. A ver, a que mellor a Tuxa, esta morenita de aquí, que vai moi de pijita, moi guapita ela. Moi mona, ella sempre al último detalle. O sea, que mellor a Toruxa de todas. Esta é a nosa Victoria Beckham, pero cando Toruxa mira como se lle marca a vena. Salata, no roubei a miña nai. Pero non digades nada, senón miña nai mátame. Home, este para facer o sobrino está matando, así que pensa. Hai que se animar, hai que se animar. Arriba. Os homes de Cantigas e Ajarimo son ben guapos. Más guapos que Ajarimo son focos. Mira o bucucho que guapo é. Mirad, temos aquí unha rapaza en Cantigas que é a mesma Pocahontas. Moi guapa, moi guapa. Non, esa non, Cris. Xa ven, van o que queren. Sí, os de Cantigas e Agarimo cantan moi ben nunha foliada, pero digo eu, atreveránse a cantar nun karaoke? Por suposto que sí, vamos, Pauliña. Y manquemos unha mosca do que somos capaces de facer de toda a nosa arte. Estou disposta, cariño, a darche caña. Como te poñas a tiro, vas a saber, querido, a ti que manda. Era o meu compañeiro do coro, Manolo, e vai me axudar a cantar bailar pegado. Di que non sabe moi ben, pero entón que non sabe, eu que estou ronco de todo, non sabe que non tengo feito algo. Bailar pegados, abrazadísimos los dos, acariciándolos. Por moi ben, o que pasa é que estaba preocupado por ele. Estaba lle poñendo tanto entusiasmo que casi lle reveña a veña do pescozo. Nos teníamos que ter nacido na época de Cantigas é así, festa pura e dura. É un brillo con luz propia. Siempre cuídate, duro de pelar, ahora el tiempo me cambió. Que gustamos, este é o ritmo que temos Cantigas e Agarimos. Imos continuar a festa co coro Toxos e Froles.
barquiña de vela, pasei a ría de Osa, nunha barquiña de vela, non vi cosa máis bonita, ai, nin penso volver a vela, nin penso volver a vela, ai, la, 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 ai, anca la torna trasendo, estando na viña saendo, e lanza la racha do mar, porque crianza non me está, ai, anca la torna trasendo, estando na viña saendo, e lanza la racha do mar, porque crianza non me está. O vento racha unha vela, indo polo mar abaixo. O vento racha unha vela, miña virxen da lanzada, ai, dame un pano para ela, dame un pano para ela, ai, la, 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 ai, ancha la torna trasendo, estando na miña saendo, levanta la lancha do mar, porque crianza non me está, ai, ancha la torna trasendo, estando na miña saendo, levanta la lancha do mar, porque crianza non me está. Diego, gustouche a actuación do Tos Xefróns? Eu creo que merecen un premio, merecen algo, Este é o centro de Toxos e Flores que se atopa en pleno casco histórico da cidade de Ferrol. Imos entrar para proporlles un plan que non van poder rexeitar. Xa se escoita a música, así que deben andar ensaiando, todos moi caladillos nas casas, para que non se dean conta de que andamos por aquí. Bueno. Non seréis lo de la televisión de Galicia. ¿Qué que venís aquí? Para que vos veñades connosco a unha excursión, pero moi especial, Venga, vámonos. Chegou o patrón do barco, todos a bordo. Exciting and Temos unha ría impresionante, mozas botas bonitas, temos onde se valente, de pescadores, todo. A histeria de Toxo remóntase no 1914 e hasta ahora non parou nunca. Es que en inicio foron os traballadores da empresa nacional Bazá. Moitísima xente da que pasa por aquí ten vinculación coa ría, coa construcción naval, sempre esa vinculación co mar. Esta foliada se la vamos a dedicar a Paco, el patrón del barco, que nos trajo en esta excursión maravillosa. Estou preparando o que sería o que imos comer agora, que son unhas empanadas de bacalao, de atún, de zamburiñas, aquí hai de todo, está todo boísimo. Oh, el amor. Somos muy románticas. Muy románticas. No puedo estar sin ti, no podré vivir. Casi o 70% somos parejas. Que eu tuve que ir hasta Xere da Fronteira a buscar. Bueno, vine yo a buscarte, vine yo a buscarla a ella. Ella tocaba en una banda y fue a donde yo trabajo. Me ofreció un bocadillo de mí. Todavía está esperando por él, Lo que sí le di son 2 hijos. Yo pertenezco a la banda del Tercio Norte y muy contento de estar aquí. Ai, cuánto la quiero, Mini. Xa levaba tempo no coro, el entrou despois, entrou a bailar Este veo por min directamente. Amor de xuventude que dura 30 anos. Amor a primeira vista.
Bueno, eu me fixei en outra primeiro, pero non me quixo. Eles tamén se coñeceron no coro e casaron no coro. Toxos e flores e o coro do amor. Está cheo de flores. Eles toxos algún, pero flores todo. Dice que os toxos son os homes e as flores as mulleres. Mais que amor hai aquí. El xa levaba no coro 10 anos, cando entré. Un flechazo así imprevisto de... Bueno, no tan flechazo, pero pouco a pouco nos fuimos conociendo. Nos tivemos unha boda moi especial. Vestidos con o traje típico del coro. Y aparte de eso, todos mis compañeros estuvieron en mi boda. Fueron a cantarme, fue moi bonita, fue preciosa. Ese día para mí foi o día máis grande da miña vida. A única pena que tuve eu no día da miña boda foi que xogou o Racing na casa e do cual non puiden ir ao partido, que eso... Pois xa non me acordo. Porque non encontrei que me sustituyera, se non mandaría outro do meu sitio a boda, eso está claro. Imos cantar unha foliada que se titula O Chisquirrichis, que o director Manolo dio dunha maneira bastante simpática. O Chiquirichis, o Chiquirichis, o Chiquirichis. Como é, como é? Chiquirichis! E agora para todos vos, deixamos coa foliada amarguradora, con todos os coros de Galicia, os históricos e con Treixadura. Ese canto va
echar todos os pés, as pernas, o que faga falta. A verdadeira muiñada é unha concentración clandestina. Este sitio é importante para nós porque aquí naceu Treixadura. Unha tolada de 4 muiñeiros que andábamos ao redor de unha soa botella destas, onde a música popular é a bandeira. A canción que nos piden, pois a Muñeira de Santo Amaro é con un tema que xa todo o mundo aceptou como do folclore galego e que se interpreta por todo o país. Pois isto sí que é Muñada é a última produción que sacamos, ademais de Treixadura. Colaboran os 4 coros decanos do país. Dende que comenzamos, coros, lóxicamente, eran para nós pois unha fonte e un referente. En sino de agradecemento, pois, agasallalos cunha foliada feita polo grupo e tiveron a ben participar na grabación con nós. Estas son as veciñas de Toutón, da parroquia de Toutón, de Mundariz. Viva Angela Merkel! Ai, perdón. Falaban das toutunas, eu pensei que eran teutunas. As de Rianxo gastan refaixo cando se van a bañar. En cambio as de Mondarice, bañador de plexiglás. As de Mondariz van en pelotas a bañarse. É nada mal. Bueno, ahora temos unha sorpresa. Aquí as fans de Treixadura queren darlle unha sorpresa, o que pasa é que só é un deles. Fans de Treixadura. Hombre, con as fans así é o fin do mundo, isto é unha maravilla. Esta camiseta pon aquí abaixo, aquí atrás pon Rompe o Rubito! Rompe o Rubito! Esa frase quedará grabada na historia de Treixadura. Quedaba Magolla sempre tocando a gaita e César facía así e entón hubo un momento dentro do público se escoita Rompe o Rubio! Que me dixan a min, rompi a Rubita, vale, pero el rompi o Rubito, máis negro como... Agora ides ver algo que nunca pasou. Un desafío entre estas mozas xeitosas de Toutón contra estes guapos chicos de Treixadura. Calate vaite calando, cara de cañoto seco. Calate vaite calando, que eu contigo non me meto, que eu contigo non me meto. Ai alelo, ai alalo. Cara de borrallo quente, non servides pra fanare, diante de tanta xente, diante de tanta xente, ai alelo, ai alalo. Bueno, ahora para rematar a muiñada, vamos botarlle a mellor cantiga do último traballo. Carabeliños. Namorei en ti, meniña, porque
foi bom. A capa que leva o mozo e do pai do bisavó. O que jarda sempre ten a folar, sempre foi bom. A capa que leva o mozo e do pai do bisavó. Carabeliños na terra, carabeliños no mar, carabeliños na terra. Son vos para pasear. Carabeliños na terra, carabeliños no mar, carabeliños na terra. Son vos para pasear. Os de Treixadura tocan moi ben, pero non se pon nervioso nin nada. Bueno, ai, que nós estamos aí medios como flans, Hoxe a agrupación musical do Rosal ten os nervios a flor de pel. Todos os seus integrantes afinan con moita ilusión. Queren gañar no certame galego de bandas de música que se celebra en Santiago. Mira que chicos tan guapos aquí, todos preparados de corbata, de saia moderna. Estamos a preparar para ir para Santiago. Que nada, que marchamos para coller sitio, porque non nos gusta ir detrás, que nos mareamos, veñen os autobuses e marchamos xa ahora mismo. ¡Ay, vamos! Bueno, moi ben. A ver, Johnny, que eres o último en chegar, ven pa aquí. Eu veño aquí en plan macho italiano. Con este look teño xurado no bolsillo. Vamos, tira para dentro, tú, arranca. Nos acompañámonos dende o Rosal para vivir con eles os momentos previos á gran actuación. Imos. Que ides facendo, non tú? De todo, cantar, bailar. Vamos a cantar unha canción porque este chico liga moito. E como é a canción? Pique clavador. Pique clavador, pique clavador, pique clavador. Xa ves que hai moi bo ambiente, sempre moita festa. Rosal, sasido se manda. Se eu te pego, ai, se eu te pego, delícia. Está o internacional da banda. Blaskapelle in Rosal ist die beste Blaskapelle Galiciens. Ich soy a banda Rosal, a maior banda gallega. Espanha. Aquí non nos gana ni Cristo. Con estes lusques de James Bond que temos, menos papo. Esta tour, vamos, os músicos aquí, un poquinho festa, que está te gustando a festa, a ti tamén, pero despois vai aí a xente que nos apoia. Vamos a acompañar a banda de música do Rosal, que é a mellor do mundo. Sabe que tocaba? Eu toco agora na muller porque é a que teño ao lado. E Antonio, canta unha de Beyoncé. Eu de Beyoncé nada. Tiramos unhas cantirillas que eu ya repelicaré. Pois hoxe aquí estamos 94, 95 persoas. Como van os preparativos? Con moitos nervios. 9 meses ensaiando, xa os nenos na escola, as 11 da noite, o mellor ainda cos deberes sin facer, ensaiando, levando, traendo. Que tal? Vamos a triunfar. É o turno do grupo do Rosal. Crucemos os dedos a ver se temos sorte. Fixo o que se pudo. Genial, vamos a ganar. Vamos a ganar. Cierto. Ahora, a esperar. E o primeiro premio, con 366 puntos para a agrupación musical do Rosal.
está moi emocionada, xa chora, porque tuvemos que traballar moito para conseguilo, ahora estamos moi contentos. Vamos, nunca vemos. Nos gañamos, somos os mellores. Ver se nota que tocamos por Treixadura. E os de Treixadura tocan con nós, pero tamén cantan con moita xente, así que ahora podedes escoitalos.